E escoita xa que vai comezar Radio Sintónica, Radio Carcamal, Radio Carcamal, Radio Carcamal, a do Torreilla e Radio Carcamal. Radio Carcamán, a radio do Colexio Ceip Torreilla. Ola, benvidos a Radio Carcamán. Somos Carlos, Lois, Fernando, Leo, Laura, Manuel e no apartado técnico eu, Martín. Ahora diríxovos cas noticias. Ola, o Cineclub Entre Cortiñas proxecta este domingo ás 8 no auditorio da Illa de Arousa a película Aguirre, la colera de Dios. E o próximo xoves, día 16, a película O amor na URSS. Tamén ás 8 no auditorio os nosos maiores volven a ter o seu baile todos os domingos ás 8 da tarde no edificio multiusos. Este domingo o dúo Reflejos será quen poña a música. A Biblioteca Ceip Torreilla xa abre as portas, xa podes coller os teus libros favoritos. Esperamos que collades uns contos e libros. E os recordo que a contacontos Paula Caballeira vendrá o 16 de outubro a contar os contos de sapos, bruxas e curuxas para os nenos de primeiro e segundo. O mércoles 8 de outubro hubo o obradoiro de regueifas con Lupe Blanco. Ola, eu son Fernando e hoxe vou vos contar que o Islote Areoso sigue sendo un dos principais atractivos da Illa de Arousa. Entre maio e setembro, máis de 11.300 persoas visitaron este enclave protexido. A maioría dos visitantes chegaron ao areal mediante embarcacións sen motor. A normativa limita as actividades recreativas e o número de visitantes diarios a 150 persoas distribuídas entre 3 turnos de 50. Este ano, os axentes ambientais levantaron 70 denuncias, a maioría por falta de autorización. Lembramos que o Areoso é unha zona de especial protección e que debemos cuidalo para que non desapareza. Ola, hoxe os conto unha boa noticia. A ponte que divide Illa de Arousa e Vilanova cumpleu 40 anos. Fundado en 1985 e se empezou a construir no 1983. Hoxe vou vos falar de que agora se vas a mercar no teu comercio de Vilanova e a Illa de Arousa sortean 1.000 euros, pero coidado, que iso acábase. Tamén teño outra noticia, máis de 200 persoas chaman por medidas que compensan as restriccións de tráfico en a illa. O Céltiga. O domingo 7 de outubro, o Céltiga ante un empate de 1-1, o Céltiga mete o mellor gol da xornada ante o Portonovo no campo Salvador Otero. E tamén quería dicir que este ano o Céltiga fai 100 anos. Ata o próximo venres. Chao!